Martín, sube polo sombreiro que marchamos para a festa. Querida familia, meu primeiro traballo na Habana foi nun bar. E logo, Tique, eres novo aquí. É todavía o teu primeiro traballo, non si? Así é. E ben contento que estou. É duro, gano pouco, pero teño traballo. É menos que as gañar se non te deixas de lerias. Pa voltar arriba deo ca cabeza ben alta, hai que traballar moito e moi duro. Tranquilidade, cabaleiros. Aquí todos temos as mesmas raíces. A verdade é que tes razón. Querido irmán, por fin chegou o traballo que tanto necesitaba. Ai, canto me alegro de que outra persoa de Ribadeo atopara traballo por estas terras. Ai, amiguiños, non vos é casualidade. Escoitei falar a outros veciños ali pola Devesa de embarcarse para América. E ala, collei o barco e arranquei, aquí to. Nos volveremos algún día, elevaremos o noso legado para casa. Ai, que me falta a min aínda para volver. Como non me toca a lotería, como a Manolo de Esteiro para volver para a Devesa, xa veremos. Ánimo. Falta me fai. Queridos pais, o negocio mellora pouco a pouco. Hai que ver, María, co que tiñan que amasar a maos as nosas aboas. E ora que facile todo coas novas tecnoloxías aquí nas Américas, eh? Xa, se nos vise miña aboa Josefa, que contenta se iba a poñer. Ai, David, teño moitas ganas de volver, eh? Eu tamén, pero pensa que os socios van moi ben e que breve poderemos voltar. E aparte, podíamos poñerlle a estes bolins un nome que evocara a nosa terra. Por exemplo, a praia onde nos conocimos, aquella praia chea de cantís, chea de rochas, chea de xente. Que te parece? O Cargadeiro. O Cargadeiro. Pareceme unha idea boísima, David. Pois nada, ahora é partido da son os boliños do Cargadeiro. Perfecto. Miña nai, isto é moi parecido á nosa terra. Ah, de non ser por este calor tan pegañento, isto non é moi diferente ao noso Ribadeo. Ainda me lembro cando íbamos ao río cortar canaveira. Sí, pero a caña de azucre dá moito máis cartos. Mira como teño fouciño de tanto traballar. E con esta axuda acabaremos máis rápido. Ah, algún día lembraránse de todos aqueles que marchamos. A traballar e a sobrevivir. E farán unha festa. Con música nas rúas. E vestidos de branco. Comendo e bebendo. Meu amigo, esperemos poder chegar a velo.